Buenas tardes a todas y a todos. Vamos a ver, este tema nos vamos a apoyar porque como vimos defendiendo desde que llegamos a este Parlamento o transporte público baseado en no ferrocarril es fundamental desde nuestro punto de vista para Galicia. Esta PNL do BNG solicita una mejora da vía entre Ferrol e a Coruña, cual nos consideramos necesario tamén, a transferencia de transporte interior de ferrocarril a Galicia, cual xa está establecido no propio Estatuto de Autonomía, polo tanto, que solicitan en que se cumpla o mandato estatutario, a creación dunha compañía ferroviaria galega, que nos tamén consideramos necesaria, na que nos englobaríamos nunha compañía de transporte público en xeral, que englobase outros medios de transporte, na que no fondo estamos de acordo, e evidentemente un desmantelamento das líneas existentes que ainda que son insuficientes, son necesarias para cubrir determinados servicios. Nos consideramos que o que pretende esta PNL fundamentalmente é salvar o pouco tren que temos neste momento en Galicia, por lo tanto, vámoslo apoyar. E esperamos que o Partido Popular faga o mesmo. Ainda que polos debates que mantivemos até o momento aquí, queremos que o Partido Popular aposta máis por un modelo de transporte individual, baseado no transporte en carro privado, e, polo tanto, o que lle podemos pedir é que cambien de estrategia. Ora ben, probablemente o mantemento do transporte público no noso país vai en contra dos intereses privados de empresas que xa ficou demostrado que sustentan o Partido Popular, tanto en A como en B. E, polo tanto, non esperamos moito de vostedes. Chámanos moita atención que presenten este pleno unha proposición de lei vostedes sobre a ampliación da Ponte de Rande, que é moi curiosa que estea asinada por personas que previamente votaron en contra no Concello de Redondela. Pero bueno, do Partido Popular podemos escoitar calquera cousa, non? Mariano Rajoy moitas veces dice: "Nosotros somos el partido que dice lo mismo en cualquier sitio de España". Pois non. Pois non, e señor Pazos, sabe vostede perfectamente que no Concello de Redondela votou en contra da ampliación da Ponte de Rande en varias ocasións e, sin embargo, agora nos presenta unha iniciativa aquí onde di todo o contrario. Pero por que fan vostedes? Porque o único que lle interesa é manter os beneficios de Audasa, probablemente, porque gracias a Audasa moitos de vostedes poden manter vicios que mellor de outra forma non podían facer. Volvendo ao tren, o meu grupo xa manifestou en moitas ocasións neste Parlamento que é esencial neste... Sería conveniente que fora a cuestión. Bueno, volvendo ao ferrocarril, como dixemos, é absolutamente necesario para o futuro do país manter un transporte público baseado no ferrocarril, xa que con eso podemos solucionar problemas futuros que, como xa dixen moitas veces, e da que vostedes non escoitan, deberían limparse as orellas, de vez en cando. Pois, saberán que os países que sufriron previas crises do petróleo, pois teñen acometido todo este tipo de medidas que levan a ter un transporte público punteiro, barato e accesible a todo o mundo, que evite problemas futuros derivados da crise do petróleo. A mí gustame moito unha canción de Siniestro Total que di aquelo de "Bailaré sobre tu tumba". Vostedes, coas vosas políticas, probablemente o que consigan é que no futuro, dentro de 100 anos ou de 50 anos, as futuras xeracións o que facen ir aos cemiterios a construir nas súas tumbas. Nada máis que facer.